Bueno, a verdade é que cando empecé a facer este traballo, empecé no teatro, a verdade, empecé moi nova, no final do instituto, e foi unha impresión importante, primeiro, facelo e logo presentalo ao público. O público é unha sensación superforte, non? E o traballo engancha. Podes facer e expresar, sobre todo expresar sentimentos, sensacións de outra xente, de outras persoas, de outras situacións, de outras historias que non son a túa, pero sempre a través de ti. E iso é estupendo. Despois fun a Madrid, traballei ali no Teatro Independiente, e logo, máis adiante, fixen arte dramático, logo voltei aquí a Galicia, o principio da autonomía, na preautonomía, fundei con outros compañeiros o que é o teatro profesional galego no ano 78, con Roberto Vidal Bolaño, con Antonio Simón, cos que estaban Eduardo Alonso, os que estábamos daquela, vamos. Eso un pouco foi o que me decidiu a quedar, un traballo por diante importante na cultura deste país e continuei traballando aquí ata hoxe, que teño a miña compañía, que é Teatro do Noroeste. Fixen series como Servicio de Urxencias, como Pratos Combinados, Mareas Vivas, As Leis de Celavella. Fora fixen Celia con José Luis Cuerda, fixen El Bosque Animado en cine, Urxa de Carlos Piñeiro, El Juego de los Mensajes Invisibles, en fin, varias cousas. E despois de teatro, últimamente, fixen extrarradios, que é o que estou facendo agora mesmo, un Romeo e Xulieta, un Soño de Verán, Las Alegres Casadas, o Rei Lear, Os Xustos de Camí, Feirantes, de Álvaro Cunqueiro, un texto e un espectáculo co que gocei moitísimo, era Eusoa, un monólogo, e gustoume moitísimo facelo porque son espléndidos os textos de Álvaro Cunqueiro. Que máis dicir? Fixen arte dramático, xa o dixen, non? Fixen un curso de doblaxe, doblei tamén, aí estou, na brecha. Na verdade é que fixen un pouco de todo. Fixen drama, fixen comedia, e non rexeito nada, todo me parece ben, a verdade. A comedia ten un punto, un ritmo, un xeito de facer que tes que coller, pero un xeito moi doado de facer chegar a realidade dun xeito un pouco crítico, sempre que queiras facelo dun xeito crítico. Pero sí, creo que se poden contar moitas cousas a través da comedia. E, o drama tamén é interesante, ten o seu punto. Eu, na miña historia, teño, como dicía antes, bastantes textos dramáticos. Pero xa digo, non rexeito nada. Me parece ben facer de todo. Todo de cine, todo de televisión, todo de teatro. No teatro teño aí unha preferencia que é Madre Coraje, de Bertolt Brecht, pero despois penso que todos os personaxes teñen algo interesante, algo que lles podes arrincar e facer teu e expresalo e compartilo co público. A verdade é que non teño moitas preferencias, prefiro todo. O ter dirixido, pois te sitúa, digamos, do outro lado da cámara, ou, neste caso, do outro lado do escenario, non? A verdade é que sí, que aprendes moitas cousas,
porque ves o total da historia, non ves o parcial, que é como ves cando eres un actor, non? Tes unha visión concreta e reducida dunha parte. O director é o que ve todo, o que ve como se ten que plantexar todo o espectáculo, a obra, en fin. E o velo, desde ese punto de vista, sí que resulta interesante. A verdade é que aprendes cousas, ves os compañeiros intentando coordinarse con outros compañeiros, e sí que aprendes, está ben. Penso que podo aportar bastante, podo aportar toda a miña experiencia, que xa é de máis de 30 anos no teatro, na tele, no cine, e a verdade é que teño experiencias moi diversas, tanto, como dicía, de comedia, de drama, de cine, de televisión, incluso de algunha performance, de teatro de rúa, un pouco de todo o espectro que un actor pode ter, non? A verdade é que non dou a miña experiencia por terminada, nada en absoluto, pero penso que podo aportar moitas cousas a calquera produción que se plantexe, tanto teatral como cinematográfica. Por outra banda, son unha persoa que me centro nos traballos, que me intereso, que afondo neles, non? E, polo tanto, penso que sempre a miña visión estaría ao servicio da produción, da película, da obra, da televisión, da serie, do que fora, non?